estou no, no estudo de tono. Non tal, vale? A ver. Haberá que avisar a academia. Pode que le resolvo. Sí, mellor que se encarguen el este papeleo. Claro que o proceso podría dilatarse. Será mellor que o fale con Damián. Ay, Damián. Debería de cambiar a cor do pelo. Un caoba iría ben. Ou un dourado cobrizo. Inclíname polo caoba. Destacaría o teu ton de pel. Estabas aí. Levas moito tempo agardando. Uns 10 minutos. A porta estaba aberta. Mira aquí, lles advertimos da galería que tiveran cuidado. Atrancos co papeleo. Nada que o tempo non arranxe. E Damián. Busquei nos cadernos que me dixeches en un rastro. Xa sabes como era tono. Un deixado. Pensei utilizalos para ilustrar o proceso creativo das súas obras máis representativas. Ao público interesa lle coñecer o impulso que as alentou. Pode que ese sexa o motivo polo que non nos atope. Sen dúbida, a comparativa enriquecería a exposición. Fusión secuenciada do trazo, completa a visión do artista e achega información sobre a obra. Deduzo que estás tendo problemas cos coleccionistas. Agora entendo porque Tono sempre dicía que eras medio meiga. Quen se resiste? Elaine. Dende que se separou de Steve, está irrecoñecible. Seguro que che está a botar un pulso. Tamén está pendente de confirmar a Fundación Cisneros. Anónimas 5 e 8 estarán expostas na Tate de ICA o 15 de xullo. Non sei que facer. Retrasaríanos moito. Sería prescindir delas. Imposible. Temos que reunir toda a serie. A toda agora nunca se fixo. E non estou disposta a que se nos adiante. Levo invertido demasiado tempo e esforzo. E explican a evolución da súa pintura, que lle confire un valor extraordinario. Só é un aprazamento. Viaxarei a Nova York. Sí, e falarei con ele. Conseguirei que me escoite. Pero deixamos de falar da exposición. Ti como estás? Xa ves, de limpeza. Deberías descansar, ir a algún sitio. Diríache ben afastarte desto durante uns días, inda que fora. Xa vexo que te queres librar de min. Teste que repoñer. Foron días moi duros. Da mudanza non te preocupes, encargo meu. O que si, voto a fallar algunhas cousas. Levaríanos os da mudanza. Quitarías fotos do lugar exacto no que estaban. E para que? Quero ter unha imaxe real do taller. Poderíamos reproducilo cando fagamos a exposición. O vosso dormitorio sería outro dos posibles escenarios. Teño entendido que lle gustaba pintarme. E quérelo comigo deitada. Por que non? Os artistas non teñen intimidade. As mulleres dos artistas? Podería deixar de moverse. Gustaríame que me pintaras viva, non inmóvil como unha morta. É o que pretendo. Baixo queixo. Non, non tanto. Así abonda. Dixenche que me tutearas. Prefiro non facelo. Creo que autoprotexida é un pouco rabudo. Resulta estúpido que, despois de verme espida, tenegues a tutearme.
É sempre tan directa. Só se me provocan. O exceso de confianza reduce a liberdade do artista. Que gran frase. Esta vez. Comportarémonos como dous extraños. Perfecto. Crees que choverá? Cando? Agora, esta tarde, que sei eu. Non sei, pode. Fai corrente. Eu non noto nada. Dígolle que entran aire. Ven do teito. Seguro que tamén hai goteiras. Terei que mandar que o arregle. Falta moito. Toleo por unha copa. Non é da miña incumbencia, pero creo que debería deixar de beber. Dixo vostede. Non é da súa incumbencia. De verdade son así. Así como? De bella e triste. Non, non me conteste, senón terá que volver a tutearme. É un retrato horrible. Imaginación. Depende do motivado que este. Pero son os meus pincéis e meu lenzo os que está usando. Parecelle pouco estimulante pintar no estudo do gran Tom Grum. Pode que me equivocara con vostede, non teña talento dabondo. Non creo que o meu talento sexa a razón pola que estou aquí. Entón, cale? Compre que yo diga.